Empezamos este proxecto a raíz dos incendios que houbo fai 2 anos. Tomamos a decisión de que nós somos os que temos a capacidade de realmente previr este tipo de lumes, non podemos confiar pois, que na administración o faga todo, e decidimos que o máis lóxico era meter animales. Non estábamos nós solos, senón que era todos os habitantes da aldea e tamén a involucración dos habitantes orixinais que son os propietarios das parcelas. Eles deixaron as parcelas sin problema a cambio de que ellas limpásemos e mantuvésemos, e a xente que ten segunda residencia pois, implícase pois, no mantemento e na xestión da asociación. Había algunhas zonas próximas á aldea que nós mantiñábamos limpas a base de desbrozar, pero había outras zonas que estaban completamente abandonadas, algunhas dende fai máis de 40 anos. Nós non tiñábamos idea de gando e decidimos contratar un asesor. Nós preferíamos ter máis especies que non só ovellas. Que pasou? Que coas ovellas xa non fomos capaces de meter máis animales. O volumen de traballo era tal, tantas as complicacións, que esperamos algún día poder ter máis especies, pero polo de agora non somos capaces de ter máis. Temos 34 ovellas e un macho. Temos varios años que en principio están xa apalabrados para a vida, que van a ir para a zona de Ourense. A nivel que teñan herba e que poida pasar tres veces no ano, igual son unhas 6 hectáreas. Pero despois dispoñibles, aquí podería ter, o sea, en total o que é a aldea, incluídos os montes veciñais, que bueno, iso é monte ahora mismo, polo menos con ovellas non sería accesible, pero temos sobre 300 hectáreas, pero non damos. Xa só para recuperar estas 15, levamos 3 anos e aínda nos queda moito traballo. Ten moita cuberta, a herba non recupera, temos moita silva, moita ortiga, moito felgo, aínda temos moito traballo por diante. A idea é, no momento en que teñamos unha base territorial boa e estable, e teñamos xa rotacións máis definidas, empezaremos pouco a pouco a tratar de aumentar. Ao final, o pouco que vas limpando, pois, como vives aquí, ver os sitios limpos e en uso, sempre é algo que estás mellorando o teu entorno de vida, é unha mellora que para nós é positiva emocionalmente. De todas maneiras, vai a depender por desgracia, ahora mismo, non tanto da nosa capacidade, senón de axudas externas. Entón, nós seguimos pedindo subvencións, temos un montón de proxectos que eses proxectos vayan adiante ou non, vai a depender que sexamos capaces de continuar aquí mantendo o gando ou non.